Seguimos, lóxicamente, hoxe venres temos que falarlles de festas, temos que avanzar xa actividades da semana que ven, e unha delas todo un clásico do verán cullerdense, unha nova edición, a número 11 do Festival Castelo Conta, que se vai a prolongar ata o domingo, pero que é mellor que a encargada, a responsable da comunicación, para que nos explique máis en profundidade, un pouquiño máis polo miúdo, como será esta edición 2026. Temos a Ana Mariño, no outro lado do fío telefónico. Ana, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, todo Bueno, ben? imagino que xa preparando, non, todo do que desa programación amplísima, moitísimas propostas, máis de 60 que terán lugar ao longo da semana que ven, pero, bueno, falábamos antes a micrófono pechado, que xa levades aproximadamente un mes facendo cousas ali Sí. en Castelo. Sí, bueno, a festa en sí comeza o día 24, o luns, e estendémonos unha semana inteira, pero, bueno, como sempre hai algo que facer, aquí decidimos prolongar a festa un mes máis, e xa levamos desde Santiago, aquí coa taberna aberta, facendo actividades prácticamente todos os días. Sí, por lo tanto non descansa aí a xente, non? Porque Nada. dende mediados de xullo ata finais de agosto, actividade tras actividade. Sí, é un non parar, ademais de todo tipo, hai actividades para nenos, para máis maiores, actividades un pouco máis movidas, un pouco máis tranquilas, para todos os gustos. Sí, según dio o programa oficial, máis de 60, ademais en diferentes espacios para persoas de calquera idade, nenos, máis cativos e maiores. Sí, xustamente. Os bloques de programación, por exemplo, durante a semana do festival xa contemplan pois actividades para os máis cativos. Todos os días polas mañás teñen algo que facer, por exemplo, pois un obradoiro e un espectáculo de monicreques, tamén van ás fragas a coñecer un pouco as árbores autóctonas, bueno, cousas de todo tipo. Logo tamén para os máis maiores, se lles apetece, tamén están os contos de Castelo, que nos reunimos todas as tardes pois para falar un pouquiño cada día dun tema. Logo polas noites sempre hai pois espazo para a música, para os concertos, que en realidade sempre está presente porque no Vermú, na taberna, pois tamén hai concertos. Entón, nada, todo o día dun sitio para outro. Por lo tanto, pola mañá xente miúda para os cativos, o mediodía os vermús na taberna e xa pola tarde os contos de Castelo, eso de luns a venres, non? E despois... Sí, pola noite, bueno, concertos, temos o venres, por exemplo, concerto de Xoel López e Antía Muiño, o sábado é a noite do Castelo Conta, pois a gala dos monólogos. Xa esas entradas están esgotadas desde hai tempo, pero bueno, e nada, logo xa domingo pois a Romaría do San Ramón, que é un pouco a que lle dá orixe a esta festa. Claro, como ti me comentas, quizáis o prato forte ou os pratos fortes son a fin de semana, o sábado, con esa noite de Castelo Conta, da que me comentas, bueno, que a xente xa está esperando a que salgan a vender as entradas para mercalas. Sí, bueno, a noite do Castelo Conta xa as entradas están esgotadísimas, eso desde xa hai bastantes semanas, porque, vamos, a xente estaba xa esperando, era o primeiro que lles interesaba saber, e nada, pois agora temos activos uns sorteos en redes para a xente que quedara sin entrada, pois aínda teñen oportunidade de conseguir asistir. Bueno, por lo tanto, aínda alguén pode estar de sorte e xa pensaba perderse esa noite de Castelo Conta e aínda podería, non, acudir. Sí, participando no sorteo, só fai falta ter un pouco de sorte e a ver. Eso vai a ser o sábado e, como dicimos tamén, xa para poñer o fin de festa, o broche de ouro, o domingo a tradicional Romaría de San Ramón. Sí, xustamente, nada, aí teremos unha polvada popular, logo a orquesta La Ocabán vai estar amenizando un pouco a tarde, e bueno, tamén temos a ruta dos coches clásicos, as misas, unha alborada, entón, bueno, perfecto, eu creo. Tanta festa que ata falábamos antes de que xa levades aproximadamente un mes aí facendo cousas e que nin sequera Castelo Conta quixo perderse quizáis o acontecemento deste mes de agosto, o eclipse. Sí, xustamente, foi unha das actividades que preparamos e nada, bueno, en Castelo o tempo estaba un pouco peleón, non nos deixaron as nubes velo moito, pero o importante era reunirse, a festa, compartir o momento e o churrasco de despois, que tamén estuvo moi ben.
Bueno, por lo tanto, seguro que vai a ser de novo este ano un éxito de participación. Estamos seguros que toda a xente vai a disfrutar, xente de Culleredo e da contorna, porque ven xente de fora e de lonxe. Sí, sí, aquí está todo o mundo invitadísimo a asistir e pois agardamos que a chuvia tamén nos deixe un pouco de tregua para poder desenvolver todas as actividades sin problema e que a xente as disfrute, por suposto. Pois a ver se temos sorte. Por certo, comeza como ti nos comentabas antes o vindeiro luns. Se tempo teremos xa a semana que ven, se che parece, para falar de novo e nos contas como vai todo. Vale, perfecto. Pois, Graciño. Ana Mariño, moitísimas gracias, como sempre, por atender a Radio Culleredo. Grazas a vos.